Ola, vivimos tempos de cambio, tempos de conflicto e a sociedade empeza a demandar algo que ten esquecido: o bo trato, as boas maneiras. Son Margarita Murillo, de Galicia Protocolo, e con esta plataforma o que trato é de achegar o protocolo adaptado aos novos tempos, á nova sociedade na que nos toca vivir nos diferentes ámbitos de relación interpersoal, xa sexa coas institucións, empresas ou no ámbito máis estrictamente social. Dende Galicia Protocolo se elaboran manuais internos de protocolo para institucións e empresas, se realizan estudos de imaxe persoal con enfoque simbólico e publicacións de contidos para mellorar a convivencia e competencias profesionais, libros, podcast, xogos e todo tipo de recursos que achegan o protocolo á xente dende Galicia e con alma. Porque a innovación non está só na tecnoloxía, está en como reinterpretamos o protocolo como ferramenta de cultura, identidade e benestar. Galicia Protocolo integra tradición e vanguarda coa mirada posta na dignidade persoal e na excelencia profesional. É un proxecto liderado por unha muller galega cun compromiso real coa igualdade, a inclusión e a cultura do respecto, con vocación de transformación social. Porque o protocolo tamén se aprende, e ben entendido, é futuro.